Quero invitar a todos os veciños de Matalobos, o Concello da Estrada, para que veñan a participar desta festa que tanto traballamos, en a que este ano hai algunha innovación, como é a entrega do ramo de San Benito, os nosos cofrades, o polo espeto con idea de recuperar a antiga romería de San Benito ou o Bieito Fol. Boas noites, aquí reunidos a Comisión de Festas de San Benito Matalobos. Esperamos facer unhas festas agora para o 13 e 14 de xullo. Queremos que agradecer ya ante todo ás empresas e a particulares e aos veciños todos que colaboraron con nós nas axudas, en que sin a participación deles non podría ser posible estas festas. Entonces paso a redactarvos o que temos pensado facer. O sábado, 13 de xullo, temos o Bieito Fol e unha sardiñada ás 10 da noite, gratis. Actuarán os grupos Regato de Matamulleres, a Requinta de la Xeira e C Orquestra Fantasma. Tamén habrá pulpo e churrasco a cargo da Pulpería Porta. O sábado temos misa solemne na honra da Virxen dos Milagros ás 12:30 do mediodía. E misa na honra de San Benito ás 9 da noite. O domingo é o San Benito, a festa do patrono. Se ves a San Benitiño, vai onde van todos, o lugar de Santa Valla, na parroquia de Matalobos. Festa na honra a San Benito. O domingo, misas ás 9, 10, 11 e 12. Despois de cada misa, a tradicional subasta de polos. Misa solene a 1:30 cantada polo coro parroquial de curantes. Pasarrúas, procesión e concerto a carga da banda cultural da Estrada. A partir das 2:30, comida campestre con polo ao espeto, con patacas fritidas, mexilóns ao vapor, pan, viño, postre e café con gotas, por tan solo 10 euros. Ración para levar para casa, 5 euros. Venta de tiques a to 10 de xullo en Pulpería Porta, a Caldesiña, o Asador de Leo, Bar Paradero, o Café de Xulia e a Taberna Aurora. Tamén habrá pulpo e churrasco a cargo da Pulpería Porta. A festa, a verbena, comenzará ás 9 da noite, porque como é domingo e a xente, os poucos que teñan traballo, teñen que ir a traballar, pois temos pensado que se termine sobre as 2 da mañan, todo máis. E actuará a Orquesta Espectáculo Ledicia e a Eurovisiva Lucía Pérez. Durante a verbena sortearase unha bicicleta, un xamón e un lote de conservas en aceite de oliva. Haberá fogos artificiais a cargo da Pirotene Penide. A novena de San Benito dará comenzo o día 4 de xullo, ás 21:30, despois da novena subasta de polos. E nada máis, solo agradecerlle a todos os veciños e veciñas e ás empresas e aos particulares que, gracias aos seus donativos, fixeron posible facer esta festa.